A Xunta de Goberno é un órgano de representación que se encarga de aprobar orzamentos, ordenación urbanística, competencias dos traballadores, etc. Cada asistente percibe 110 euros por cada reunión á que asista, agás aqueles concelleiros que xa perciban un salario por dedicación exclusiva ou parcial, mais casualmente os únicos 4 concelleiros que non teñen dedicación e poden cobrar por asistir a elas son os habituais nestas xuntas. Se atendemos a duración destas reunións, a media sitúase nos 15 minutos e medio. Isto supón que cada un dos 4 concelleiros percibe 880 euros por cada 2 horas de reunión, custando así 1.700 euros cada hora de reunión. Cabe destacar que se os que asistiran a estas reunións foran os concelleiros que xa cobran unha dedicación, estas reunións sairían gratis. Vos que opinades disto? Hoxe saímos á rúa para descubrilo. Que opinades acerca desta actuación do goberno? Pois a mí non me parece xusta, a verdade, non o vexo coherente. Eu entendo que a xente ten que cobrar polo seu traballo, pero isto xa me parece un pouco extralimitarse, un pouco un abuso, digamos. Sobre as xuntas de goberno penso que é un desfase o que cobran, dado que como está o salario mínimo é o que cobra calquera traballador por unha hora de traballo. Claro. O sea, creo que non é xusto. Que cobren, por suposto, unha cousa que sea razonable. Ahora, ante todo, o vende o pueblo, non o vende eles mesmos, como fan aquí neste pueblo, en todos os pueblos do Estado. Penso que se se quere ahorrar un pouco de cartos, se nese xunta de goberno participasen os que xa cobran un soldo, pois se aforrarían un montón de cartos ao mes. 440 por reunión. Sí. Crees que a continua participación destes 4 concelleiros, así como a duración das xuntas, que son moi curtas, é un cúmulo de casualidades catastróficas ou hai ánimo de lucro persoal? Home, me imagino que será para que eses 4 que forman parte do goberno, pero que non cobran un sueldo mensual, pois que para recaudar algo de cartos eles, claro. Digamos, lucro persoal. Sí, lucro persoal total. Eu dudo un pouco da casualidade, tampouco podo afirmar 100% que sea ánimo de lucro, pero é posible, é dicir, eu aí que sean sempre os mesmos e que xusto non sean os que non cobran do Concello, faime desconfiar un pouco, esa é a miña opinión. Eu creo que hai que cobrar se se traballa. Si a reunión dura unha hora, pois terá que cobrarse según esa hora. E se dura 10 minutos, que non se pode cobrar igual que se dura unha hora. Se é casualidade ou non, a mí non me parece casualidade tampouco, pero claro, é discutible. Vostede coñece a alguén que no seu traballo cobre 440 euros por hora? Parece unha salvajada. Sí. Parece unha salvajada. Todo cuanto que cobren un precio razonable, no que ser humano. Ora, iso é unha salvajada, pero iso por desgracia pasa en todo o pueblo. A política convertirse nun negocio, e mentre se converta nun negocio non vamos a nada neste país. É indigno, completamente. E logo que dice que aparece a Milei ou Trump ou Putin ou algo así, porque por os errores que están cometendo. Non, nadie. Nin eu. Será que non un traballador normal non está claro. Estás de broma, non, desde logo non. Entre a xente que eu me desenvolvo, desde logo non sei se as esferas moi altas cobran esa barbaridade, pois si a Mancio Ortega cobrará moito máis, non? Pero non, a xente normal da pie non cobra eso, nin moitísimo menos. Nadie. Pa nada. A nadie. Non, no vosso caso, cantos días precisaríades para chegar a 880 euros, que é o que valdría 2 horas de reunións para esa xente? Eu casi un mes para traballado para casi xuntar os 800. Eu 20 días. 20 días. Eu casi un mes. Pois son yo unha semana. Necesita traballar casi un mes. Bastantes. Eso que tamén non somos as máis desfavorecidas de todo, pero aínda así, vamos, moitas horas de traballo. Por suposto, máis de medio mes.